Bueno, polo que vemos na rúa gustanos regalar flores cando queremos agasallar a alguén. Mirade que globo máis chulo nos trouxo aquí Mari Vieites, amiga do termómetro. Que tal, Mari? Como estás? Moi ben. Florista, porque, a ver, dixemos, como se cumplimos 100 programas, temos un convidado ou convidada sorpresa que vai vir nuns minutiños. Pois dixemos, bueno, pois vamos a regalarlle un ramiño, non? A persoa que veña, o sea, que a vernos o termómetro, e imos a preparalo en directo contigo, que che parece? Veña, a ver, Bueno, sorpresa. Pois veña, pois imos alá. Porque, a ver, Gloria... Que agradable recibir flores. É verdade, non? Que agradable. Que este agasallo non pasa de moda nunca, non? Sí. Nunca, Mari? nunca. No, mire, a veces a xente di que pasa de moda, pero non pasa. Non é verdade, non é Xa, verdade, non pasa. Pero claro, hai un ramo para cada ocasión, non? Porque claro, non é o mesmo, pois é un ramo porque estamos namorados, ou porque hai un nacemento, Sí, non? bueno, ou máis, ou porque hai un falecemento, Tamén. non é o mesmo. Tamén, hoxe, por esta ocasión que celebramos, Mari, dos 100 programas que levamos do termómetro, ti que cousiña, o sea, que lle pega ese ramo? Que nos vas a facer? Pois eu traía este feito porque a ocasión o merece. Oh, que bonito. Ah, pois moi chulo, Porque é un ramo elaborado, con cores otoñales e así con cores de color. Puxen elementos de piña e algodón tamén da estación. E así un Qué pouco bonito, con olor. qué bonito, pero Hermosísimo, claro, de Con algodón. olor. Donde mercar o algodón? Os nosos proveedores agora xa veñen da subasta holandesa. Sí. E compran... A pregunta é, eu quero facer un ramo como ese, donde compro a rama de algodón? Nas floristerías? Aí agora. Vale. Sí, pensei que dicía a nivel No, donde vos imagino que tedes proveedores. Sí. Bueno, Nas pois marimos ver floristerías. como preparas aí, porque claro, a mí encántame, Gloria, cando imos aí á floristería e pides un ramo, ver como Mari, como traballan aí a lume de carozo. Que parece fácil, verdad por que certo. sí. Efectivamente. É Claro, verdad. por onde empezades a facer o ramo, Mari, para que queda así tan chulo como este que nos preparaches, xa pro termómetro? Pois empezamos elexindo os elementos primeiro, elíxese pois as cores, que sean os elementos que combinen entre sí tamén. Ajá. Pénsase tamén en moitas cousas, pénsase no gusto do cliente, tamén se pensa para quen vai a ser regalado, porque Claro. a veces o cliente vai o regalar a alguén, entón, pois, o cliente sabe perfectamente a quen os gustos desa persoa, ou se é unha persoa jovial. Non sempre. Non sempre, Non aí sempre. entra un O poquinho... primeiro é como a baseciña verde, non? Para entendernos, non? Eu sempre preparo primeiro o que é a flor, e preparo os elementos para un lado, o que pasa que, bueno, a veces, pois a práctica xa é como conducir. Claro, xa vas cada un- collendo, Ti tes algunha Efectivamente. predilección en materia de ramos, Gloria? A ver, eu pasei das rosas que me gustaron moitísimo, moitísimo as rosas, as margaritas. Ah, mira. As margaridas son moi agradecidas, Sí. o mesmo que a clavelina, que é moi agradecida, e ademais agora xa é a de tallo largo, ademais se permite facer máis, esplayarte un pouco máis cos ramos. Pero digo unha cousa, tamén son moi partidaria de sair agora na primavera, que se enchen os campos de margaridas amarillas e Sí, blancas e sí. demais, de sair a coller e facelos. É que é verdade, estás mirando a Margarida como ben di Gloria, que é unha flor Sí, sinxela, sí. pero é bonita, é Moi atemporal. bonita, moi bonita. Ademais, eu creo que Mari gusta a todo mundo, non? Sí, é moi versátil, baile como... Bueno, como encántame, por certo, estades vendo na casa este Está aparello que está... Xa, me Magnífico. creas unha necesidade, Mari, aquí véndote. Claro que eu intentaría facer o mesmo que fai ela, non A ver, me quedaría nos con media facemos, folla. claro, un pouco, pois así, pero... Claro, sí, pero Para terminas desbrozar a mancándote rama, tamén. Que pasada. E as rosas, que tamén teñen moitas espiñas. Claro, Sí, mirade, sí, mirade. cuidado. Ah, tamén sirve para as espiñas. Ah, mira que ben. Hai varios tipos de Que pasada de aparellos descubrimos Claro. aquí no E aquí termómetro tamén, sempre. pois así, un pouco. Claro, para deixar aí os troncos Isto é eucalipto, libres. non? Ese é eucalipto. Eucalipto. Este ben flor de saída, por cera, certo, se esa nun chama, momento. E isto tamén cheira moi Se ben. cheira moi ben. E estes son alelíes, que tamén agora están de moda. Ah, que chulos. Mira, huele. Que Oh, maravilla que este. fino, sí, Sí, un olor como Que moi son- fresco, sí. eh?
Pois elixín estes elementos porque son frescos, non son costosos. Ajá. Sí, que aquí ademais de no preso no me programa unha tampouco flor andamos costosa. para tirar foguetes, mellor unha cousiña. Entón, para lucirnos, Exacto. trouxemos este. Moi ben. E agora, pois vamos a compoñer. A ver, e como faz así para Pois que lle hai que darlle facer, un equilibrio a todo? A forma de espiral. Sempre un hilo... Igual que cando porque vas a facer en redondo. Sí. Vale. Home, podémolo facer tamén de unha cara, pero Xa, eu creo que... vas a empregar esta serie técnica para facer un ramo redondo, non? Vas poñendo en espiral. Eso. Ah, mira, de aí. Ui, o día que descubrín eso, a reina do xardín. Ves? Que idea de que pasaba, Con flores da casa, que se fai moi ben con flores da casa. Sí. Sí. Pois mira, de aí un momento como Mari está compoñendo Parece este fácil. ramo. Parece fácil. Xa trouxen esta así preparada para meter no medio. Entendo que se queremos quedar ben, non? Sempre nas floristerías hai, digamos, como flores de tempada, non, Mari? Sí. Coas que podemos facer un agasallo sen deixarnos aí, non? Efectivamente. O soldo. Por eso hai que preguntar aos floristas que flores son as de temporada ou que presuposto temos. Claro. A veces é un pouco falar, eu pregunto moitas veces, que presuposto temos? Claro, non, fundamental. Porque nos dan unhas veces como un pouco de apuro e a veces un ten 10 euros de presuposto e pódense facer Claro. cosas geniales. A verdade Efectivamente. O mellor é dicir, vale, teño 10 euros, que me preparas, Claro. Mari, con isto? Claro. Para quedar ben? Porque ás veces con dúas flores e algo de verde fan cousas maravillosas. Pois sí. Claro. É que mira, nun momento, con este ramiño, ademais tan ben feito, pois queda genial. Facendo Ti un sabías pouco lo da redondeo, espiral? Non, nin mirado. idea. É un día en YouTube. Ves? Eu nin idea como Si ahora este encontramos aparello todo en maravilloso YouTube. para deixar aí eses tronquiños Sí. libres de espiñas e de todo para que nos queden así de limpos e así de ben. E Pois hai mira, que elementos que son como A de ver. recheo, pero que agora usámoslos moito como elemento principal. Sabes que pasa? Unha Que ao pasada. mezclar distintos tipos de flor e o verde e demais, deixa de ser algo tan inmóvil, por así decirlo, como un ramo de rosas, está vivo. Sí, E despois total. podemos lle dar movimento, que podemos subir Esto un pouco, que podemos facer así, este es un pouquiño para baixo. Claro, sempre se lle dá pouquiño. presencia unha flor sobre Claro. outra, non? Se lle dá ese movimento. Entonces adaptamos un Ten pouco as movimento. follas, Pois quitamos de aquí precioso. follas para que Tamén é verdade que nos últimos anos creo que a profesión de florista avanzou moito. Sí. A hora da é estética verdade, e demais. é verdade. Nada que ver de 20 anos atrás, No, avanzou moitísimo. que a cousa era de Pois nada, A máis precioso. B. Pois Gloria, eu penso que o invitado ou invitada, porque aínda non podemos revelar a identidade da persoa que vai vir aquí por este programa 100, pois cando lle demos o globiño que nos trouxo Que preciosidade. este ramo, pois vai ir do termómetro pois moi contenta, non? Home, calquera, Aquí non? recibimos moi ben. Efectivamente, non se poderán Vamos. queixar. Bueno, pois Mari, moitísimas grazas por vir a visitarnos, por traernos este ramo tan fermoso, que seguro que lle vai gustar moito o noso convidado ou convidada. Moitas gracias a vos. Grazas Mari. pola visita. E nos, como antes lles anunciábamos, queremos falarlles tamén da situación do Xabaril, que xa lles contamos neste